vai ser un xogo moito difícil. O Ados Francos na súa casa é unha equipa moito forte e aguerrida. Non podemos acreditar en facilidades como ata agora. Temos que sair a facer o noso xogo con humildade, unión. Levamos toda a semana preparando o xogo e estamos preparadas para traser a victoria a casa. A verdade é que non imaginaba chegar á primeira división portuguesa e unha equipa grande como o Braga e ter todos estes minutos. Só penso en seguir traballando para seguir xogando e cumprindo o que pida a equipa. As condiciones que nos dá o clube son increíbles. Con relación á equipa do ano pasado, treinos, equipa técnica, médicos, fisios, é todo moito diferente. Temos o que precisamos ao momento e estou orgullosa e agradecida ao SC Braga por permitir isto e por apostar tanto polo futebol feminino. Sí, a cidade é moito bonita e cómoda. Eu e as miñas colegas españolas estamos moito confortables e o idioma é o que máis está custando, pero pouco a pouco vamos mellor. E aquí para o futebol portugués todo perfecto.